A pesar de que en liñas xerais a maior parte da veciñanza está a responder de xeito exemplar, cumprindo coa normativa dende a entrada en vigor do estado de alarma o pasado 13 de marzo, o número de denuncias tramitadas segue a ser bastante elevado. En Rianxo, as actuacións policiais realizadas pola Policía Local en colaboración coa Garda Civil, dende que se estableceu o confinamento, ascendeu a un total de 929 vehículos e 232 persoas. Dese total, os axentes tramitaron unhas 55 denuncias por circular ou permanecer na vía pública sen causa xustificada, boa parte delas de xeito reiterado. Durante este tempo de confinamento, a Policía Rianxeira tamén cursou unha denuncia contra un establecemento hostaleiro por incumprir a orde de peche. As multas ás que poden enfrontarse por incumprir a orde de confinamento poden ir dende os 100 aos 30.000 euros, naqueles casos máis graves, nos que houbera desobediencia ou resistencia, así como pola negativa a identificarse ou facilitar datos falsos.